Bueno, é evidente que o PP ten unha liña moi coherente con isto, e particularmente con este sumario. Eu, evidentemente, creo que esa pregunta sobre a coherencia, se vostedes collen hemeroteca, ven o que se dixo no seu día, de quen pedían dimisións, cando se destapou parte das actuacións neste asunto xudicial, etcétera, e poden ver cal é a reacción que tivo o goberno, que eu creo que foi moi correcta, ben a que ten o Grupo Parlamentario Popular, insisto, por iniciativa do propio deputado, que comparte esta forma de entender a vida pública, e a partir de aí, insisto, nós creemos que estamos ante un comportamento exemplar, e quen quera seguir o exemplo é moi libre de facelo, pero o que me di é que o seu compromiso coa política implica que, aínda facendo constar a súa inocencia, non quere contribuir a danar nin a imaxe da política, nin a imaxe do Partido Popular, nin a imaxe do Grupo Popular, e que, polo tanto, quere formalizar a súa dimisión aos efectos de poder defenderse nos tribunais como un cidadán máis. Eu, evidentemente, creo que este é un xesto que lle honra, é un xesto que nos fai pensar que é unha persona honesta e que, polo tanto, dentro de algún tempo todos poderemos comprobar que é capaz de demostrar a súa inocencia. Nós é o que esperamos, nós é o que desexamos, e creemos que o feito de que este deputado, ante estas informacións, prefira defenderse sin facer uso das prerrogativas que a súa condición de deputado lle dan, é algo que temos que valorar como algo positivo.